Vou introducir un pouco a liña de investigación sobre a tecnoloxía lítica, que é a miña especialidade, e de Xosé Pedro Rodríguez tamén, e de Álvaro Ibáñez tamén, que he contratado recentemente incorporado. Un pouco falar das problemáticas as que nos enfrontamos ao estudiar os registros das cavidades e deshacementos aquí en Galicia. Temos uns condicionantes académicos, historiográficos moi potentes, que gracias a Deus nas últimas décadas estamos comezando a solventar, pero que veñen determinados polo propio contexto litolóxico do noroeste peninsular, unha zona xeolóxicamente moi diferenciada do que conocemos da cornisa cantábrica, onde os siles está prácticamente ausente. Pasamos dunha cornisa cantábrica na parte oriental dominada nos conxuntos por siles, onde as tipoloxías tradicionais franco-cantábricas se representan moi ben, as ferramentas se fan moi ben. A parte central mistura siles pero cuarcitas de moi boa cualidade, e no noroeste vemos que os conxuntos están basicamente dominados polo cuarzo, que é unha rocha que, como todos sabemos, parte moi mal, é difícil de tallar e non permite adquirir esa resolución, esa fineza que se acada cos siles, esa resolución tipolóxica que nos permite facer as correlacións das evolucións tecnolóxicas do noroeste peninsular con as dinámicas observadas na zona franco-cantábrica, non por tradición. As cuestións a que nos enfrentamos é basicamente ver ata que punto o condicionante litolóxico condiciona a tecnoloxía dos grupos do Paleolítico, cales son as estrategias tecnolóxicas que desenvolven para solventar e sobrepoñerse a ese tipo de problemáticas, e finalmente, un pouco nas liñas que hemos visto antes, como participan estes grupos, a pesar de ter unha tecnoloxía máis arcaica, dentro das dinámicas culturais identificadas na Península Ibérica, a zona franco-cantábrica. Entón, o traballo é caracterización litolóxica, facemos sondaxes nas ribeiras dos ríos, nas formacións primarias, buscando as materias primas que atopamos nos acementos. E vemos que nos acementos temos sempre unha sobrerepresentación de cuarzo e de cuarcita de boa cualidade que a porcentaxe, o sea, están sobrerepresentados con respecto á súa presencia nos depósitos secundarios das ribeiras do río, e indica que son recursos selectivamente seleccionados e priorizan a búsqueda deses materiais. Algúns deles, como o cristal de rocha, requiren un esforzo prospector. Buscar en filóns, que son soportes, dependen de apenas 5 ou 6 centímetros, dezos que máis, que son moi pouco visibles no territorio. Entón, estas comunidades, sobre todo no Paleolítico Superior, que cando se utiliza este material, teñen a parte prospectiva e unha parte importante da súa tecnoloxía. Todo isto, ao longo dos xacementos do Paleolítico Medio e Superior de Galicia, reflexase esos cambios na tecnoloxía, esos cambios culturais tamén, reflexase tamén na diferente porcentaxe da representación das materias primas. Vemos como no madaleniense e solutrense, os sílex e significacións locais teñen unha representación moi importante asociadas a talla laminar e microlaminar ou a produción de follas de puntas foliáceas durante o solutrense, é dicir, materias primas que son buscadas e seleccionadas. Como comentábamos, os conxuntos están dominados por cuarzos e cuarcitas, pero hai unhas estrategias tecnológicas que permiten solventar esas deficiencias. No Paleolítico Medio, que é o que fan? Buscar as cuarcitas de boa calidade. A cuarcita de grano fino, a cuarcita armonicana, están sobrerepresentadas, temos aquí o exemplo do nivel 3 de Covairós, pero tamén pasan nos xacementos do Paleolítico Medio de Monforte, e sempre asociadas a esos esquemas de talla máis complexos desde o punto de vista tecnolóxico e desde o punto de vista técnico. Neste caso, na fabricación de lascas e puntas de levadura que requiren unha boa materia prima para facer estes produtos estandarizados e predeterminados. Non obstante, en Covairós pasa o mesmo co cuarzo de moi boa cualidade, o que non ten planos e demais, cando o soporte o permite, sobre todo o tallador pode, a isto unha mostra de pericia de talla, fai esas puntas de Valois lascas
en soporte en cuarzo, que é unha materia prima que racha moi mal, que se controla moi mal, e que aquí indica que os neandertais de Covairos realmente tiñan unha gran pericia técnica. Os Homo sapiens teñen a mesma estrategia, pero tamén incorporan novos recursos, como a ampliación das redes de intercambio. E aquí, para o Paleolítico galego, temos por primeira vez a evidencia de importación de siles alóctonos. Neste caso, esta punta solutrense do xacemento de Valverde de Monforte de Lemos, nun siles rosado que ten un microfósiles, a la cacina, que nos relaciona cos siles de Piloña, que é da parte centro-oriental asturiana, e que ten unha distribución regional bastante amplia. Estes son exemplos, por exemplo, dos bebés solutrenses da Cova da Viña, fruto de Oviedo. Dentro desas búsquedas de novos materiais, sobre todo os Homo sapiens teñen unha talla laminar moito máis, que demanda, dende o punto de vista tecnolóxico, unha moitísima maior calidade de materia prima. Outra estrategia que fan é o incremento do esforzo prospector, como dicíamos, buscando o cristal de rocha, pero tamén cuarcita de boa calidade, e por primeira vez temos documentado a explotación de recursos primarios, é dicir, esa cuarcita non van ao río como facían os neandertais e seleccionaban os soportes de maior calidade, senón que iban directamente aos afloramentos, neste caso somos de Costa Grande, situados a 8 km de distancia con respecto ao xacemento de Valverde. Estamos falando xa de actividades de minería no Paleolítico Superior. É dos exemplos máis, bueno, único en Galicia, pero máis recentes tamén en Europa. O cristal de rocha, como dixemos, é un material moi valioso para eles. É realmente un material suplementario. Aquí non hai siles, ou non abunda, entón utilizan os prismas de cristal de rocha, que ten unha tallabilidade moito mellor, para facer esas láminas laminillas para construir as súas armas, as súas puntas de flecha, elementos compuestos, etc. Como é un material preciado, que vemos que é demandado e que se presenta sobre todo no Paleolítico Superior, podería ser que xogar un papel como os siles, é dicir, que tamén viaxar a longas distancias. Entón, o ano pasado, en colaboración coa Universidade de Lorena, o que fixemos foron estudios de caracterización xeoquímica e petrográfica dos cuarzos, estudiando os fluidos, e os datos que nos dan é que as características xeoquímicas dos fluidos que teñen os cuarzos, os cristal de rochas de Covairos e de Covairos neste caso, casan moi ben cos diferentes afloramentos mostresados nas diferentes formacións da zona. Entón indica que o cristal de rocha é un material local, que non se move. É unha prospección sobre os recursos locais e que a mobilidade dese material, como pode ser posibles, non existe. Outras estrategias, que tamén un pouco unha das liñas que se van desenvolver no proxecto, é como adaptan os sistemas prismáticos de talla dos siles para a fabricación de laminillas aos soportes en cristal de rocha e como maximizan a materia prima. Aquí o uso da talla sobre bigornia, a talla bipolar sobre yunque, é importante como unha estrategia de reciclase e maximización das materias primas. En Valverde, por exemplo, atopamos núcleos que son de apenas 1 centímetro de longo, non? Que indican o aproveitamento máximo destes recursos alóctonos para a fabricación das súas ferramentas. Logo, para as estrategias de configuración dos útiles, destacan a especialización. O cristal de rocha está especializado en facer elementos de dorso, puntas de dorso e demais, encaminhado a eses útiles compuestos que víamos antes. Os siles, silificacións locais, archilitas, como neste caso, e cuarcita de boa calidade, está focalizado na produción Valverde de puntas solutrenses que, ademais, tipolóxicamente, se encadran moi ben coas puntas de tipoloxía cantábrica. Estamos falando dunha tecnoloxía propia dun mundo tecnolóxico e tipolóxico xa propio do Cantábrico, de novo. E logo, o caso de Covairos, pois como esa selección de materias primas locais, vemos que estamos nun entorno inmediato do xacemento, os recursos litolóxicos do propio entorno, incluso os siles documentado en pedrafita, os siles de orixe calcario, satisfacen plenamente as necesidades tecnolóxicas dos neandertais no Paleolítico Medio, pero tamén dos grupos do Paleolítico Superior.
E, finalmente, mirando máis aló do que é o recurso lítico, como materia prima, en tipoloxía, os siles é un trazador litolóxico que nos permite reconstruir os territorios económicos, non? Entón, temos a evidencia de siles de Pilonia no xacemento de Valverde, pero logo tipolóxicamente estas puntas cantábricas que se observan na zona franco-cantábrica, pero tamén en varios xacementos do Val do Coa, o que reincide nesa esfera cantábrica, pero nesa tamén relación do noreste de Portugal coa zona galega. E como comentaban antes, a arte moble, os paralelos da arte moble, os paralelos estilísticos, de novo nos recalcan e nos reforzan esa conexión cantábrica. As materias primas no madrileñense, por exemplo, ten unha mobilidade bastante regional, pero a presencia de Antalis, que é unha cuncha orense marino na cova de Becerreá, situada uns 60-80 km con respecto á liña de costa actual, nos indica que os grupos de Becerreá, que están na boca, na cabecera do Navia, pois tiñan unha relación directa co Cantábrico, xa se xa explicado por mobilidade estacional, vivían movilidade estacional, non? Campamentos de caza nas montañas no verao, no inverno cara a costa, ou contactos indirectos entre comunidades. E logo, a variga plano motivo, o signo tempiforme ou o trébol de Valdavara, a variga plano convexa de Valdavara, atopamos paralelos nas zonas asturianas, nas Caldas, pero tamén no Pirineo occidental, como pode ser Isturiz ou máis Brasil. É dicir, que o arte moble o que nos permite reforzar esa esfera franco-cantábrica dos grupos do Paleártico Superior e como, independentemente de que a súa tipoloxía é moi diferente ao que estamos acostumados a ver, tecnolóxicamente e, sobre todo, culturalmente, podemos falar de que son os mesmos grupos. Entón, pouco a pouco imos solventando ese illamento xeográfico do noroeste, ese proceso de regionalización que se dicía na literatura, e con diferentes elementos recalcando esa pertenza simbólica cultural esos territorios sociais das comunidades do noroeste, con toda a zona franco-cantábrica, pero tamén coa zona interior meseteña, tanto por os paralelos Cocoa como outros xacementos que logo se verá co tema da arte rupestre. Vale? Graciñas por a atención.